Cando eu fui ao colegio, era un local para todos, para nenos, nenas. En Trabada xa había escuela de nenos e nenas, separada. Había profesor para os nenos e profesora para as nenas. Pero nas escuelas dos pueblos, chamábanlles escuelas mixtas. Villa Percide era unha escuela mixta, era de nenos e nenas, todo xunto. Éramos 20 e había un solo profesor para todos. Única aula, única clase, para nenos e nenas, para todos. Había un encerado, había un crucifijo, había unha imagen dun santo e despois estaba unida, a clase estaba unida á capilla do San Miguel. As mesas eran de 2 alumnos e no colegio solamente había un armario que era onde estaban os libros depositados e ali collíamolos para estudiar, ali os volvíamos a deixar e asunto concluído. Primeiro, cando empezábamos, pois escribíamos nas pizarras. Primeiro mandábanos poñer o noso nombre, que moitas veces tampouco sabíamos. Escribíamolo como sabíamos. Mellor ben ou regular, ou bueno, o primeiro moi ben non, pero bueno, eso igual faltaban letras, ou igual sobraban, eso dependía. As pizarras levábamolas e traíamolas. Ás veces escribíamos nos pedazos porque rompíamos, pero... E despois, desde que sabíamos facer ben as cuentas, pasábamos ás libretas a escribir un trozo do que estudiáramos. Primeiro era na pizarra e despois, se na pizarra iba ben sin faltas, pasábamoslo á libreta. Os tinteiros estaban na mesa e había unha pluma. Cada alumno tiña a súa pluma, os que éramos maiores. Entonces mollabas no tinteiro, os profesores facían un litro de tinta, tiñan os sobres, botábano con auga nunha botella, agitábana e despois rellenaban os tinteiros que había colocados nas mesas hasta que se acababa. Cando se acababa, volvían a rellenalos outra vez e con eso era que escribían. Daquela había un libro para cada clase, para cada día da semana. Había un libro. Para todos os nenos había cada un según onde iba. Os de rayas, chamabanlles libros de rayas, os que empezaban con A, E, I, O, U, e despois, según ibas aumentando, según ibas sabendo, ibanche cambiando os libros. Ibanche dando libros máis. Despois, cando era para estudiar de memoria, pois eran os libros diferentes. Daquela eran libros e dábanos no colegio. Podías leválos para a casa se era un neno cuidador, que non nos rayara, que non nos manchara, que non nos rompera, se querías estudiar, cando era de estudiar de memoria. Cada alumno collía o libro, pero ali volvíalos a deixar, collíalos para estudiar, acababas de estudiar, acababas a clase e os libros iban para onde estaban, para o seu sitio. Cando xa estaba finalizando a escuela, trouxérame miña mãe unha enciclopedia da Pontenova, que daquela non había librerías como hai agora. En Trabada xa non había. Entonces trouxérame non sei quen lla recomendara, e entonces esa enciclopedia traía o que tiñan os outros libros que había no colegio. A enciclopedia traía toda a clase que estudiábamos no colegio. Non facía falta senón a enciclopedia sola. Pero pouco tempo usei, porque eu, desde que tuve unha enciclopedia a que parei a escola, iría un ano aproximadamente. Non creo que fora máis á escola. Agora, para cada alumno, pois ten o seu profesor, para cada cousa que estudia, e daquela tiñamos un para todo. Cando nos explicaba para todos, porque estábamos todos reunidos. Pequenos, grandes, medianos e de todos. Despois, os maiores estudiábamos de memoria. Desde que estudiábamos todo eso de memoria, o trocín que nos indicaban para cada día, os profesores preguntábanos, a nosotros respondíamos para saber se os sabíamos ou non os sabíamos.
E despois pasábamos ás mesas facer os problemas, se facíamos problemas os problemas, se facíamos cuentas, sumar, restar, multiplicar, dividir, raíz cuadrada, e daí eu non pasei. Non sei se era porque a profesora non sabía ou se eu non tiña máis memoria para aprender. As nenas aprendíanos a coser, se queríamos, aprendíanos a calcetar, aprendíanos a bordar. Bueno, desde que éramos grandiños, máis de pequeniños, miña joia. E despois levábamos un trozo de tela da casa, levábamos fío, levábamos agulla, levábamos dedal, e entonces na escuela pois aprendíanos a vainicar, a facer punto de cruz. Bueno, é iso. O que quería, non era obligatorio, iso era se querías. Se querías aprender, a profesora enseñábache, se era profesor non. O profesor non te enseñaba nin a coser, nin a bordar, nin a facer nada disso. Os rapaces, pois tamén lles mandaban, porque como daquela traballábase co ganao, cas vacas, e entonces daquela facían sarados de madeira, con unha relliña de ferro na punta, para que se clavase na terra, e entonces aos pícaros mandabanlles que fixesen, facían cunha navalla, as casas, cando iban cas vacas ou cando estaban na casa, facer arados, facer xugos, facer a dobla para sujetar o carro ou o arado, iso. Iso era o traballo dos pícaros. O castigo era se non estudiábamos, se falábamos uns nenos cos outros, que iso non nos utilizaban, pois entonces ou nos puñían de cara mirando á parede, de rodillas, un pedeciño, ou a veces ao mellor con unhas ariñas debaixo das rodillas, outras veces dábanos cunha regla no pico dos dedos. A veces aos nenos mandabanlles que lles levaran unhas variñas, e as variñas era para cando non facían ben, pois dabanlles unhas xustidiñas. Os nenos daquela, pois tiñamos un respeto moi profundo aos profesores, porque xa nas casas xa nos inculcaban iso. Tú chegabas á escola e non movías un dedo, porque tiñaslle respeto ao profesor, porque senón, se o profesor mandaba unha queixa aos padres, chegabas da clase e se non te portaras ben, contabas de seguro que te levabas unha paliza, e iso estaba claro. Entón xa intentábamos facer todo o ben que podíamos. Non o faríamos sempre ben, porque iso sempre pasou e ha de pasar. Se os alumnos se portaban ben, os profesores eran buenos. Pero claro, se os alumnos son malos, un profesor ou ten que ser moi bon, ou tamén ten que ser malo. Se castiga non é bon, porque os alumnos non queren os castigos, pero o que non se pode facer tampouco son imprudencias, ou malas accións, ou faltar ao respeto ao profesor. Nosotros iso intentábamos non facelo. Non faltar ao respeto, e eles tampouco nos faltaban a nosotros. Entrábamos, buenos días, señor maestro ou señora maestra, como está usted? E despois cada un ao seu asiento e á súa mesa para facer os exercicios. Bueno, por exemplo, había veces que ao mellor facíamos un problema ou facíamos unha cuenta, facíamoslle a prueba a ver se estaba ben feita, nosotros sabíamos que iba ben feita, chegábamos á mesa do profesor e enseñábamoslle, dicíanos que non estaba ben, volvíamos para a mesa, facíamos que a borrábamos, e que volvíamos a facela de novo e non lle tocábamos, levantábamos e volvíamos á mesa e dicíanos está bien. Nosotros nada podíamos facer máis. Les enseñarían o que sabían, porque máis non podían. E nosotros, como vos alumnos, pois obedecíamolos, respetábamolos e queríamolos, que a verdade era esa, queríamolos.
Estudiamos religión e catecismo. E despois, dentro da religión, pois cando entrábamos, Ave María Purísima. E buenos días, señor maestro, que tal está usted, señora maestra? Iso era a entrada ao colegio, á clase. E despois, cando salíamos, hasta mañana que usted lo pase bien. E rezábamos sempre o Padre Nuestro e o Ave María, iso era todos os días. Cando cantábamos a canción esa de Cara al Sol, non me acordo agora como era eso de... Non sei como era... Bueno, non sei, era Cara al Sol, pero, bueno, agora non me acordo das frases que cantábamos daquilo. E despois había que prepararse para fazer a primeira comunión. A primeira comunión facíase aos 7 anos. Quizá moitos non sabíamos nin o Padre Nuestro ben, pero, bueno, daquele era así. Se o sabíalo, e o cura preguntaba ao Padre Nuestro. Bueno, había que aprendelo, ben ou mal. O Padre Nuestro, Ave María, o Credo, a Salve, e despois o que era moi religioso estudiei máis e eu chegou má bon de aprender todo iso. A escola daquela solía empezarse cando tiñamos 7 anos. E despois, aos 14 anos, había que deixar de ir ao colegio. Eu xa directamente ao traballo. Xa fun ama de casa desde que salín do colegio hasta agora. Facer de comer, lavar, traballar como un animaliño e nada máis. Foi a miña carreira e os meus estudios e o meu colegio e todo o meu aprendizaje. O que aprendín todo foi á costa de traballar, á costa do meu sudor e á costa do meu sacrificio. Só lle dou gracias a Dios porque me deu salud para poder traballar, e foi a miña carreira.